A miña idea de escribir ou de escritor vai moi vencellada ao xornalismo. Eu son esencialmente xornalista, comecei a practicar o xornalismo, a redactar textos en xornais con 18, 20 anos, e ese foi o momento na que a escrita empezou a agromar en min, unha mistura entre xornalismo e literatura, xornalismo con estilo. Por iso onde me sinto máis cómodo é na crónica xornalística, pero con esa vocación de estilo. Intenta levar o xornalismo un pouco máis alá na cuestión estilística e facer esa ampla crónica ou narración de un e das súas circunstancias, é dicir, a crónica do mundo que rodea a un. Nese sentido, así publiquei o meu primeiro libro no ano 97, que foi unha selección de reportaxes e entrevistas xornalísticas sobre santiagueses ilustres, e despois, xa no 2004, o poema en prosa que configura o libro Teoría de Lugo. Este diario dun pai acabado de nacer, que saiu a comezos de 2008, é tamén un longo poema en prosa. Toco esa crónica de nós mesmos, unha vez máis, e ese poema en prosa que é o que un máis quere. Os grandes poetas en prosa son as maiores influencias dun. Todos eses que ven no xornalismo ou ven na literatura quixeron facer esa fusión máxica de contar o mundo con palabras que un intenta que sexan belas ou con sonidos agradecidos.